Bueno, buenas tardes a todos y todas, bienvenidos, gracias por conectarvos ahí puntualmente. Primeramente queríamos comenzar por darvos los parabéns por pasar a esta segunda fase. Uy, creo que hay alguien que anda aquí con micro. Nada, ya está, Rocío, listo. Pues eso, parabéns por estar en esta segunda fase, también por el trabajo desenvolto na primera. La verdad es que fue un placer leer las memorias tan completas y abarcadoras que enviaste. De algún xeito fue también como no solo abrir las puertas a los compañeros, sino también abrirnoslas a nos y permitirnos ver un poquito da realidad de vuestro centro y de cómo se abordan pues, determinados aspectos en las vuestras aulas. Así que, graciñas. De verdade, pola meticulosidade e pola vosa profesionalidade, que non tiñamos dúbida a pesar dos prazos axustados e demais. Así que, parabéns. Realmente, esa primeira fase foi a pedra angular de todo o programa. Non a perdades de vista, nin nesta segunda fase onde ides a outro centro, nin na terceira onde ides visitar outra comunidade autónoma ou a cuarta, no caso daqueles que vaiades a un país fora de España, non? Así que eso, parabéns e moitos atos, mantedes a mesma ilusión que xa sei que estamos a case a fin de curso e a piques de abordar as avaliacións desta última recta final, así que a ver se non perdemos aí fuelle, non? Grazas tamén polo feedback detallado que nos destes nas enquisas e que vos pedimos que tamén manteñades para a segunda fase, porque realmente nos axuda non só a deseñar mellor a formación, senón, como moitos nos destes tamén información do propio programa, pois tamén a mellorar a convocatoria e o desenvolvemento do programa o vindeiro curso. Así que, de novo, grazas e pedímosvos encarecidamente que tamén tomedes en serio pois, esa tarefa de cubrir a enquisa para esta actividade de formación. Vale? Máis nada sobre a primeira fase, máis que daros parabéns. Como sabedes, como ampliamos un poquinho o prazo da primeira fase, iso implica que esta segunda fase queda un pouco máis curtiña, vale? Entón, por poñelo un pouco en perspectiva e resumindo o que aparece na convocatoria, simplemente recordar como vai ser o desenvolvemento desta segunda fase, vale? Tedes un centro emparellado xa con vos, que vos notificou o voso persoal asesor, verdade? Que un pouco por contarvos tamén os criterios que se seguiron para facer o emparellamento foron varios. Primeiro, sempre que foi posible, agás nun caso, emparellarvos cun centro doutra provincia, vale? Así, pois, é un pouco pola riqueza de variar un pouco o contexto, se ben só xeográfico, e, por outra banda, tamén que fose, en certa maneira, homólogo o traballo que estades facendo, ben pola propia composición ou constitución do centro, ben pola liña estratégica que estades traballando. Nese sentido, recalcamos isto, vale? O que se chama peer-to-peer learning, aprendizaxe entre iguais, ten lugar cando hai ocos de coñecemento. É dicir, dos que son exactamente igual que a nós, non son dos que máis aprendemos, senón precisamente dos que hai un certo desnivel en diferentes aspectos, como vai pasar co centro que ides observar. Seguro que en algunhas cousas traballa moito mellor, noutras cousas quizáis destacades vos ou tedes vos outros protocolos ou outras maneiras de xestionar mellores. Pero o enriquecemento ven do propio contacto e do intercambio, non perdamos eso de vista, vale? Decímolo porque sabemos que houbo casos en que o mellor, pois, por exemplo, un CEIP está desemparellado con un CPI con un IES. Entón, o dito, bebamos da riqueza que nos provee un pouco tamén ter esas diferenzas, non? Por se serve de exemplo, eu son profesora de ensino de adultos e as experiencias que a nivel profesional máis me aportaron foron precisamente a observación de centros de infantil ou de secundaria, máis que a veces os dos propios centros de ensino de adultos doutros países que ao mellor teñen outro contexto ou outra organización escolar, pero a veces as dinámicas ou as maneiras de traballar ou a convivencia que se establece ou a dinámica dos equipos de traballo foi moito máis rica no caso de niveis educativos diferentes do que o imparto. Entón, vaiamos un pouco con esa mente aberta. As nosas relatoras María Fernández e Ana Fernández van falar hoxe moito da ollada, e de que temos que ir usando aí diferentes ferramentas a veces para aguzar, o programa chamas a observación,
Eu recupero aquí unha metáfora que empregamos noutra actividade de formación, que é esta, a do caleidoscopio, é un pouco a ollada que temos cando miramos a través disto, non? Que ao final son peciñas individuais, e que ao mellor hasta de materiais reciclados, pero que cando miramos a través del somos capaces de compoñer unha fermosísima imaxe moi atractiva e moi enriquecedora, non? Pois isto é un pouco o que imos facer a través deste traballo de observación entre os dous centros, compoñer aí unha ollada caleidoscópica que seguro que vai enriquecer a nosa práctica profesional. Así que moitos atos nese sentido. Antes de darlle paso xa a María e a Ana, simplemente queríamos repasar o desenvolvemento desta segunda fase, como dicimos, que comeza hoxe con esta única sesión de formación que imos ter, vale? Hoxe é a única sesión de formación que imos ter, estas dúas horas, que será, pois eso, unha hora e media de presentación e revisión de aspectos, e despois unha media hora tanto de preguntas como de traballo xa nos grupos entre os centros que ides colaborar, vale? Entón, temos equipos de entre 3 e 5 persoas en cada centro que van participar e certificar esta actividade. Xa aproveitamos para decir que se no equipo sodes máis persoas, eso... Ui, outra vez un micro aberto por aí, grazas. Eso vai enriquecer o programa, de feito, ides ter que contar con máis persoas, seguro, para que vos apoien durante a visita do profesorado que pase polo vosso centro. Entón, pode participar máis xente no equipo? Obviamente, sí. É moi recomendable que haxa un equipo de máis de 3, 4, 5 persoas. Pero van certificar as 30 horas exclusivamente o equipo de 3, 5 persoas que participen de cada centro. Que aproveitamos para recordar que enviedes os nomes e DNIs destas persoas ao persoal asesor de referencia que teñades para poder darvos de alta na actividade e facer a certificación, vale? Entón, o dito, equipos de 3, 5 persoas por centro, recomendable que haxa unha persoa coordinadora que medie un pouco e que intercambie así a información entre os dous centros, e despois as sesións que ides a realizar de observación, pois dúas. Unha de acollida no vosso centro e unha de envío ou de visita a outro centro, coas súas correspondentes sesións de reflexión, vale? Pausa aquí. Entón, tedes como dous equipos de persoas dos dous centros que tedes que saber cando vai ter lugar esa sesión de observación, vale? Os intentaremos darvos aquí un pequeno espazo para que teñades ese diálogo, pero se queredes facelo noutro momento ou por outra canle, tamén iso queda a criterio de cada centro, vale? A canle de comunicación. De novo, outra vez, as relaturas contarámos máis sobre isto. Importante tamén, por favor, que notificades o vosso persoal asesor de referencia cando van ter lugar esas sesións para que vos podamos acompañar e dar apoio, vale? Despois queda a última fase, digamos, que sería a fase de entrega da última memoria. De novo, como no caso da primeira fase, queremos que sexa algo que sexa útil e que vos facilite o vosso traballo, vale? E máis, tendo en conta, de novo, que temos pouco máis dun mes para realizar esta última fase e que sabemos que tedes moitas outras funcións nos vosos centros que tedes que desempeñar. Entón, xa aproveitamos e vamos comentar isto ao final da sesión, pero acabamos de acordar con María Ana que xa volo vamos comentar agora, porque así vai ter todo moito máis encaixe o que elas vos van contar, vale? Que hai que contar nesa última memoria? Pois basicamente, que dous centros participan e cal é o seu contexto, se é que facedes, vale? Cal é o vosso contexto, que observación se fixo de aulas, un pouco, pois, dependendo da vosa liña estratégica, se a vosa liña estratégica, pois, é como se traballa o DUA, ou como estades levando a cabo un proceso de digitalización, ou como se traballa a biblioteca, bueno, pois, unhas pinceladas sobre iso. Entón, información sobre os dous centros. Información sobre as sesións de reflexión, que sea algo que coñecedes porque xa fixeches na primeira fase, vale? Apunte aquí. Recomendámosvos que aproveitedes a propia visita, se é posible, dependendo do programa que teña marcado outro centro,
para facer a sesión de reflexión xa en fresco, si podedes, e se non se amarcades a posteriori, a recomendación é que se faga vía Webex. Ou ben, se a facedes presencialmente, porque preferides falar cara a cara de novo, sí que nesto vos queremos decir que o que ten que ver coa xestión económica, a xestión económica cubre o desprazamento para as dúas sesións de observación, pero non para sesións de reflexión. Polo cal, se recomenda que esa sesión de reflexión teña de lugar vía Webex, como estamos facendo esta, ou ben, se a queredes facer presencial, correría da vosa conta e cargo, vale? Ben, entón o que vos dicimos, información do centro, información das sesións de reflexión, e, por último, cal é a proposta de colaboración que derivades de este intercambio entre os centros educativos, vale? A proposta de colaboración non ten que ser un proxecto moi completo. Pode ser un aspecto puntual de colaboración para facer unha actividade ou para implementar unha certa mellora no vosso centro. Pode ser unha actividade cultural, pode ser unha actividade en e-twinning. Pero sí que é certo que, dado que ides traballar entre dous centros, a idea é que se establezan redes de colaboración, non? E estamos seguras que sí, que van xurdir cousas e propostas e aspectos nos que seguro que se pode colaborar entre os dous centros. Entón, dito isto, xa vos vou compartir, se queredes, o que é a lista de cotexo da propia memoria para que teñades un poquinho a perspectiva, vale? Un segundiño. Diana, perdón, non sei se podía falar. Sí, claro. Bueno, antes de nada, gracias por todo, por a vosa organización, sabemos que supón moito esforzo. Gustaríame co que che vou comentar non son a crítica, simplemente unha proposta por si houbera aínda algunha oportunidade. Eu vexo que, claro, por exemplo, no noso centro estamos apuntados bastantes compañeiros para formación. Entón, se agora reducimos a 3 ou 5 as persoas que poden participar cando se supón que queremos contar con eles para cando apoyamos os compañeiros do centro adscrito con nós, pois claro, é un pouco pedir o favor aos compañeiros cando nin van ter, ainda que están agora aquí moito xa na formación, tendo a formación, e ademais eu penso que tamén é pechar as portas a un hipotético, pase a seguinte fase, pois a que eses compañeiros poidan participar. Non sei se me estou explicando. Claro, ao principio promovimos unha participación moi alta e agora, claro, temos que reducir ese grupo a menos da mitade e dá un pouco de rabia. Non sei se habría alguna oportunidade de, pois non sei, ou dar as horas a xente que se implique cando se acolle, ou non sei. É unha proposta simplemente. E logo, que ademais, vai ser máis complexo facer o encaixe de horas para verse observacións, porque podemos atopar compañeiros que o mellor coincidan na mesma hora, podemos atopar compañeros que xusto teñan un exame, bueno, non sei. Penso que quizáis máis problema que sexamos menos a que sexamos algún máis, independentemente de que cando fagamos a visita, é lógico que solamente podamos ir uns poucos, porque, claro, senón o centro non funcionaría. Non sei se me expliquei, perdón e grazas, No, gracias, Sonia. É interesante que o comentes porque, de feito, é que isto vai vos pasar na maioría dos centros. Somos conscientes porque algúns de vos, de feito, xa nos chamastes e xa nos comentastes que moita xente xa ten destino adxudicado noutros centros ou xa prevedes que vai haber cambios e demais. Entón, efectivamente, o que, como vos decimos, tendo en conta o traballo que despois presentarán máis polo miúdo María e Ana, sí que é interesante que se concentre nun pequeno equipo, e tal como está a convocatoria agora, nos o que podemos facer é, como fixemos no caso da primeira fase, trasladalo á comisión para que se faga a valoración, e como ben vistes, igual que no anterior caso, pois, por exemplo, se considerou a ampliación do prazo, pois comentamos isto ao respecto da formación. Pero tamén é certo que a formación non implica só o que ides facer aquí, os que participastes de feito xa de cheo na primeira fase sabédelo. O traballo gordo, digamos, o grosso do traballo ven despois coa observación de aulas e coas sesións de reflexión e co traballo un pouco axunto, non? Ca propia ca chuvia de ideas para propostas de colaboración que fagades e demais. Entón, nada, trasladamos esa proposta, pero sí que é certo que canto máis grande sea o equipo, pois mellor vai a ser para vindeiras fases, porque claro que hai esa mobilidade e eses cambios. Alguén levantou a man, pero non vexo
Eu quería tamén comentar un pouco na mesma línea que acaba de comentar a compañeira, que non Perdón, Carlos, gracias. Son do Río Cabe. Que non me parece xusto ter que cortar, xa que vayan cinco personas, bueno, pois xa unha cousa que estaba mellor, pero entendín que non se iban dar as horas de formación ao resto de compañeros. Pode ser certo. É que cheguei tarde. Sí, en principio son o equipo de 3 a 5 persoas que participa, son a xente que vai certificar esas 30 horas, como dicimos, porque claro, dadevos conta que son as horas da formación de hoxe e despois as horas de observación no outro centro e as horas da sesión de reflexión. Entonces, ao ir só esas persoas, entendedes, o que tería que certificar 2 horas que son as que imos realizar hoxe. De todas maneiras, como vos dicimos, o programa non é só unha cuestión de certificar horas, senón unha cuestión de desenvolvemento profesional que leva todo o traballo asociado, non? Pero bueno, recollo esa proposta, como dicimos, bueno, recollemos e trasladamos para a súa valoración, vale? Hai que xestionarlo no centro, E conseguir xa que participa xente. Ahora, reducilo así, me parece un pouco, sabes, non? É complicado, é dicir que... Sabémolo, pero tamén é certo que, recordade que cando se solicitou a convocatoria, estas condicións estaban tamén xa estipuladas, a da fase 1 e da fase 2. Entón, quero dicir que isto, cando asinamos un documento, sabemos un pouco o que está asociado, pero comprendemos completamente o que expresa tanto Sonia como Carlos. Había unha man levantada dunha persoa que creo que era unha profe, que agora xa non localizo. Non sei se quere falar. Bueno, en todo caso, seguimos. Se vos parece, simplemente para non alongar moito e mover as preguntas ao final da sesión como tiñamos previsto, simplemente vos comparto o que é a lista de cotexo, como vos decía, por unha cuestión de transparencia para que teñades a desde o primeiro. Creo que agora estades vendo a lista de cotexo, como vos dicíamos. Sería interesante poñer claramente, pois eso, a descripción obxectiva, aquí non fai falta que fagades unha valoración, a descripción obxectiva de que poden ser 1 ou 2 parágrafos de aspectos globais do centro, de aspectos de xestión e coordinación, sobre todo os que ides observar equipos directivos, ou quizáis intercambiar cun xefe de departamento, ou coordinador ou coordinadora de biblioteca. Medidas relacionadas coa inclusión, atención á diversidade e convivencia, observación de aulas, e pusemos outros aspectos para que realmente valoredes, pois non sei, o que ten que ver con organización de espazos, disposición de aula, é dicir, o que vos vexades que é resaltable do centro que ides visitar, vale? Despois, unha pequena valoración das sesións de reflexión que fagades, de novo, vale, que un pouco pusemos aí un resumo, que podedes facelo, pois, mesmo como nos ensinaran María, Loli e Ana na primeira formación. Pode ser pois, unha nube de palabras, pode ser un podcast, pode ser unha infografía, pode ser un pequeno vídeo, como vos sintades cómodos. Sí que se valora desta vez, e isto queremos recalcalo, que ou ben entreguedes unha única memoria para os 2 centros, vale? O IES, tatatá, co IES, tatatá, o tal CEIP, con tal, entregan unha única memoria para ambos, vale? Entonces, eso é posible, eso é algo que teredes que decidir desde o primeiro momento en que vos xuntedes e tomedes certas decisións, vale? Tanto respecto ás datas da sesión como respecto á realización da memoria. Se decidides facelas xuntas, perfecto, entregase unha única memoria. Se decidides facelos separados, é importante que haxa unha confluencia do que se escribe, porque ao final isto é traballo en equipo, non? Entón aquí decidide como que irades, pero sí que debería existir unha confluencia, valórase esa confluencia, ese acordo, esa confluencia entre o que escribides. E por último, que vos decíamos, pois esa pequena proposta de colaboración entre os centros ou de continuidade, máis aló da que poidades establecer dentro do propio programa, vale? Que se pode eso, concretar en nunha proposta pois máis ou menos dilatada no tempo, ou máis sólida ou máis consolidada, iso depende, pois claro, un pouco do rapport que se establece entre ambos centros, non? E abonda disto, queríamos simplemente darvos esta pequena pincelada, simplemente, pois eso, para contextualizar a sesión de formación que agora imos recibir, deixando, como vos decíamos, si ao final
unha pequena marxe de tempo para que poidades facer preguntas ou comentarios según vexades axeitado. Vale, e damos paso entón, se queredes, agora as nosas relatoras, que son, de novo, xa coñecemos, María Fernández e Ana Fernández. Desculpamos a Loli González, que non puido nesta segunda fase seguir connosco, pero que vos envía saúdos e tamén iso, moitos ánimos para a realización desta segunda fase. Deixamos entón a palabra agora ás persoas relatoras. Hola, boas tardes. Benvidos, benvidas. Como ha dicho Diana, enhorabuena a todos los centros que estáis en esta segunda fase. A los 36 centros de diferentes etapas educativas, daros la enhorabuena por, no solo por esas memorias tan interesantes, sino por la reflexión tan profunda que habéis hecho de esta primera etapa. ¿Cuál es nuestro punto de partida? Pues nuestro punto de partida es la primera fase, donde venimos de compartir. Y sin duda habéis compartido más allá, yo creo que incluso de lo que nos esperábamos. Habéis conseguido, si os acordáis, en la primera parte de la formación decíamos que no os quedarais en lo superficial, que fuerais más allá, y habéis ido más allá. Es maravilloso. Los trabajos que habéis hecho, por nombrar algunos, los decálogos, por ejemplo, del CPI o Cruce, el decálogo del observador y el observado, del FEIP Río Mayor, el decálogo de observación. Hoy a Coruña nos propone una especie de decálogo con las primeras transformaciones en la práctica docente. Y algunos centros han ido más allá, como por ejemplo el IES Carlos Casares, en el que ha autorizado al alumnado para crear su herramienta focalizada y estudiar y analizar las emociones. O sea, ha utilizado la triangulación con el alumnado. Entonces, enhorabuena. Mi compañera María Fernández os va a explicar luego cómo vais a poder ver y compartir los diferentes proyectos de todos los que habéis pasado a esta segunda fase, porque sin duda es un trabajo maravilloso y es un trabajo muy potente. Yo creo que si ahora hubiera un dron sobre Galicia, yo me imaginaba como la bombillita en cada centro que se enciende, ¿no? Y creo que vosotros, cada uno en vuestro centro, no solo habéis encendido una bombilla, sino que habéis conseguido que se enciendan muchas bombillas y que hagáis muchas conexiones dentro de cada centro. Y ahora veremos cómo vamos a hacer que se enciendan muchas más bombillitas y que seguro que se pueden ver desde arriba. Hay una palabra japonesa que es enko, un término que a mí me gusta mucho, que se refiere a los cambios, a las transformaciones, en el que no hay posibilidad de vuelta atrás. Y yo creo que en esta primera fase vosotros os encontráis ahí. Se han producido unos cambios en los centros, unas dinámicas en las que ya no hay una vuelta atrás, en las que ya no vamos a ser los mismos, sino que vamos a trabajar desde teniendo en cuenta otros puntos de vista. Dejamos atrás la fase intracentros de compartir, en la que hemos incluido ahí una lupa, porque sin duda las observaciones de aula han sido unas observaciones meticulosas, unas observaciones focalizadas, unas observaciones al detalle. En esta fase intercentros, os proponemos que en vez de utilizar la lupa, utilicéis el gran angular, la cámara de fotos, o en el móvil, el gran angular. Es decir, vamos a ir a los centros, pero vamos a observar ya no solo lo que pasa en el aula, sino también muchos otros aspectos de los que os hablaremos a continuación. Entonces, si os acordáis, en la primera fase éramos exploradores curiosos que iban con la lupa. Ahora os proponemos que seáis exploradores curiosos que vayan con sus grandes angulares. Como ha dicho Diana, quizás mi línea no coincide con la línea del centro al que voy a observar, pero es que es una oportunidad no solo para observar los mismos objetivos que tenemos, sino una oportunidad para ver cómo se trabaja de una manera diferente, cómo se abordan
cuestiones administrativas, institucionales, de aula, de manera diferente. Y cuando salimos de nuestra zona de confort es cuando ocurre la magia, cuando aprendemos de forma significativa. Podríamos hablar, Durán y Miquel hablan de escuelas que aprenden. Y a través de esta segunda fase en la de acogimiento, os proponemos eso, que os convirtáis en escuelas que aprendéis las unas de las otras, en las que hay un camino de ida y un camino de vuelta. ¿Esto por qué? Porque es importante. Porque etimológicamente acoger significa recibir a alguien como invitado en tu casa. Entonces, dependiendo de cómo acojamos a esas personas que vienen, luego seremos acogidos. O sea, es importante, y eso lo vamos a explicar también en esta sesión, un protocolo o unas cuestiones a tener en cuenta a la hora de recibir a personas que vienen de fuera como invitados a nuestro centro, que al final nuestros centros son como nuestra casa. Muchas veces incluso pasamos más tiempo en el centro que en casa. Entonces, os animamos desde ya a pensar con y a ir con vuestra cámara. Diana ha mencionado las cuestiones previas, no me voy a extender aquí. Como sabéis, ya... ¿Me escucháis? Ahora sí, Ana, pero se había cortado así momentáneamente. Vale, ¿dónde se ha cortado? Como sabéis, justo ahí no sabemos. Vale. Pues bueno, como sabéis, no puedo compartir ahora pantalla, pero bueno, iba a contar lo que os ha contado Diana antes de dar paso a María. En este programa estáis emparejados con otro centro, vais un día a de visita a ese centro y otro día vosotros acogeréis a esas personas. Estaréis de momento de 3 a 5 personas, ojalá pudieran ser más, como ha dicho Diana, se consultará. Y a continuación María os explica los primeros pasos, el plan de acción. Hola, buenas tardes, ¿escuchades? ¿Me ven? Sí. Vale, muy bien. Pues nada, como decía mi compañera Ana, gracias por darme paso. Parabéns a todos, porque el feito de que estéis hoy aquí en esta formación significa que estáis en la segunda fase, ¿no? Como dice Ana también, pues francamente, las memorias, los productos finais que achegasteis a los distintos CFRs son, vamos, súper enriquecedores, sorprendentemente. Mal os prazos, non? As presas que a veces levamos por todas as funcións que temos que desempeñar, a calidade, penso, dos traballos foi moi alta, non? Así que nada, parabéns. Como comentaba Ana tamén e Diana ao comezo, imos nesta formación non tanto cubrir aspectos teóricos ou máis formativos por si mesmos, senón que imos falar dun proceso. Vale? Esta xornada realmente está enfocada a marcar ben unha folla de ruta para que saibades cales son os pasos que tedes que seguir agora nesta segunda fase, tanto os centros visitantes como os centros de acollida. Okay? Entón, vou compartir agora, unha vez máis, a presentación, que non é máis que unha liña de tempo, para que vos vexades, pues, é verdade que agora estamos como a contextualización, pero imos dividir agora o proceso en pasiños para que máis ou menos o teñades claro. Entón, despois das cuestións previas, aquí temos esta pequena ventana, simplemente para que lembredes o que aparece na convocatoria recollido sobre esta segunda fase acolle. Realmente xira alrededor de 3 eixos. O traballo en equipo entre 2 centros educativos, e iso xa o sabedes, os protocolos de observación, tamén tedes experiencia xa en observación holística e focalizada, teredes que aplicar eses protocolos, pero como ides traballar con distintos centros, tamén é moi interesante ver como abordaron as observacións neses centros, porque se cadra podedes perfilar mellor, mellorar en xeral esa maneira de observar, non? E xa por último, a reflexión. Eses son os 3 eixos da segunda fase. O que non acontecía antes na anterior fase, que sí acontece nesta fase intercentros, é que agora vai haber unha persoa do equipo directivo que vai viaxar e acompañar ao equipo. Iso que quere dicir? Pois que
vai haber dous equipos directivos en contacto. E como dicía Ana nesa sesión de acollida, seguramente, cando recibades as persoas que veñen ao vosso centro, faredes de anfitrións, comentaredes, pois, como é o vosso centro, se hai alguna, algúns valores que representan o vosso centro, que visión do futuro tedes, etc. Nese momento, é importante que tanto a persoa do equipo directivo como os acompañantes sexades estratégicos, porque desa primeira acollida ides recibir moita información e podedes xa identificar se tedes intereses compartidos. Porque aquí nesta ventana que teñes en pantalla aparece precisamente iso, ¿no? Traballo en equipo entre centros con intereses compartidos. Por lo tanto, ese plano de cámara que mencionaba Ana é importante porque ides observar non só a PD aula, ides observar un centro educativo na súa complexidade e de maneira xeral. Por lo tanto, a visión xa vai ser bastante holística de primeiras, aínda que despois, obviamente, na aula, teredes que artellar, iso pode ser tamén outra dúbida que vos xurda, que tipo de observación facemos? Holística, focalizada, bueno, pois, podedelo decidir vos. Supoño que nesa primeira toma de contacto, que se temos sorte hoxe poderedes xa falar coas vosas parellas, se tedes intereses que conflúen, se detectades que as vosas observacións centráronse na primeira fase en obxectivos comuns, pois a PD aula podedes seguir coa observación focalizada, pero de non ser o caso tamén podedes establecer obxectivos separados, vale? Non hai ningún problema. Independentemente diso, nas sesións de análise, obviamente ides recibir retroalimentación e ides vos enriquecer, vale? Así que non esquezades, pois iso, esa visión global, holística, de centro e tamén a observación de aula. E non esquezades tampouco ser estratégicos e atopar tanto os elementos que tedes en común como as diferenzas, ¿no? Que poden ser moi enriquecedoras tamén. Bueno, non menciono nada máis porque Ana tamén xa falou de iso, de que non só ides observar aspectos metodolóxicos, obviamente ides mirar, observar que competencias, que habilidades, que destrezas se priorizan a pé de aula metodolóxicamente, pero ides ver tamén como se organiza ese centro. Como abordan pues, un proxecto europeo, como traballan coa biblioteca, se teñen o plan B, se teñen clubes de lectura, etc. Isto vai ser importante para as propostas de colaboracións futuras, vale? Pero iso xa falaremos despois. Agora sí que tamén vos quería falar, ademais dese plan de acción, que agora xa temos todo claro, porque ademais estaba na convocatoria, unha cousiña moi importante que se solicitou na primeira fase, tamén o mencionastes nas enquisas, é que o que buscades case todos neste programa é ampliar os horizontes, non? Como Diana, que sexades pequenos focos de luz, de ser posible que se vayan, non, conectando. Entón, para que nos conectemos un pouquiño mellor, para ir creando espazos de aprendizaxe colaborativo, tedes a vosa disposición este taboleiro digital en Padlet, vale? Supoño que o vedes, non? En pantalla. É simplemente un taboleiro digital onde xa están integrados todos os centros, os 36 centros afortunados que están nesta segunda fase de observación. Entón, xa algún foi colgando cousiñas, pero parecíamos interesante que tiberades un espazo, un soporte doado de utilizar, no que poidades compartir produtos, memorias, portafolios reflexivos, porque sí que moitos de vos na rolda de intervencións da primeira fase sí que fixestes fincapé nesa necesidade e nesas ganas que tiñades de observar e saber como fan as cousas nos outros centros. Bueno, pois aínda que non poidades nesta fase visitar máis ca un, desta maneira se cadra podedes a vista de faxaro saber o que están a facer outros centros educativos. Vou, se queredes, a ver se podo, vou volver aquí. Non sei se podo acceder ao chat. Bueno, tedes a ligazón, non sei se podedes compartir os asesores a través do chat, porque así tamén marchades, levades debaixo de brazo esta ferramenta ao remate da sesión. Xa con esta idea de compartir e de conectar puntiños de luz, voulle dar paso agora a Ana, outra vez, que vos vai falar
dese protocolo ou das cousas, das cuestións que temos que ter en mente antes da visita, que hai que facer antes da visita. Ana. Gracias, María. Con el Padlet que has acabado de comentar, María, ya es un elemento muy importante antes de la visita, porque también es un elemento que podéis utilizar para conocer más a ese centro. Habíamos pensado que era una buena idea que pudierais observar lo que ya han hecho esos centros y un poco curiosear en sus proyectos, porque muchas veces, y con el tiempo que tenemos, no tenemos tiempo de explicar, y con palabras es difícil. Pues hemos hecho esto, nos hemos centrado en estos objetivos, hemos trabajado de tal manera, y aquí, con todo lo que estáis compartiendo, creemos que es una herramienta que os facilitará conocer mejor el trabajo que han hecho hasta ahora vuestro centro con el que os han emparejado y también otros compañeros, puesto que a lo mejor los productos que han creado os pueden servir de inspiración para esta segunda fase. Bueno, ahora nos vamos a centrar en, podemos llamarlo el protocolo. Ahora en las visitas. Hay que tener en cuenta tres momentos importantes: antes, durante y después. Nos gustaría contar con vuestras opiniones, que como siempre son muy enriquecedoras, y si podéis, por favor, entrar en este Mentimeter, que ya estáis familiarizados con esta herramienta. Voy a poner en el chat el enlace y el número, y tenéis que responder. Dadme un segundo para copiar y pegar el enlace y para enseñaros la pregunta, ¿vale? Quien pueda escanear la imagen, genial. Y quien no, pues, a ver un momento. Los que podáis escanearlo. Vale. Copio en el chat el enlace y hacia el Menti. Y la pregunta es muy básica. Es, disculpa, Ana, ¿has dejado de compartir pantalla? Sí, puede? Lo sé. Ah, vale, gracias. Porque he puesto en el chat, he copiado y pegado el enlace y ahora os iba a compartir la pantalla otra vez. Gracias, Diana. Un momentito. No sé si estáis, podéis entrar, habéis entrado. En el Menti, la pregunta es: ¿qué aspectos creéis vosotros que son importantes para antes de la visita? ¿Qué se va a observar? Planificación, saber cómo trabajan. Bueno, os voy a dejar que escribáis y ahora vamos leyendo. Las líneas generales del centro, que se va a observar, los horarios que queremos ver, las características del centro, definir objetivos, conocer a las personas, el tipo de alumnado. Vale, yo creo que están saliendo cuestiones muy, muy, muy interesantes y sobre todo queremos saber vuestras percepciones, porque sois los que en primera persona, independientemente de que os demos unas sugerencias, vais a realizar la actividad. Vale, pues si os parece bien, podemos ir viendo los aspectos que habéis incluido. Obviamente la planificación, cómo nos vamos a organizar, una reflexión previa, mente abierta. Me gusta, creo que es muy importante porque al final, como ya decíamos en la primera sesión, si me siento cómodo en el ambiente en el que voy a trabajar, voy a trabajar más y mejor y voy a compartir más. Entonces es importante, como hablábamos en la fase anterior, hablábamos de la importancia de hacer sentir cómodos a los compañeros en el aula, pues yo creo que es importante ahora hacer sentir cómodos a los compañeros en el centro. Y ahora veremos cómo, qué estrategias o qué podemos poner en práctica para ello.
conocer el programa, el contexto del centro, qué queremos observar, líneas generales del centro, qué se va a observar, esa es una de las más repetidas, los horarios, definir objetivos, aspectos en común, conocer características del centro, el tipo de alumnado, horarios, puntos en común. Vale, perfecto. Pues esto lo vais a tener disponible en la aula virtual, vuestras sugerencias que se pueden añadir a las que nosotras consideramos clave, ¿no? por la experiencia que ya tenemos en el tema. En primer lugar, recomendamos que sí o sí haya una reunión previa a las visitas. Online, ¿no? Porque sí puede ser presencial mejor, pero si no, en línea, donde acordéis los aspectos que habéis incluido en el Menti y que más los que incluimos nosotras aquí. O sea, es importante que decidáis quién se va a reunir. El coordinador de la actividad, los 5 profesores, todos juntos, ¿cómo lo vais a hacer? Ana, perdón, se ha ido donde estabas diciendo quién se va a reunir, te dejamos de escuchar, lo siento. Vale, gracias Diana. Bueno, ¿quién? Os podéis reunir todos, o a lo mejor se reúnen el coordinador y el coordinador, el miembro del equipo directivo y el miembro del equipo directivo, esa sería una decisión que podéis tomar, el cómo, a través de qué canal os vais a reunir, videoconferencia, luego cómo vais a compartir el material, qué vais a utilizar, qué cuestiones podéis tratar también en esta reunión. Como habéis dicho, el día y la hora del encuentro. Intercambiar aspectos que abordó cada centro durante las observaciones intracentros, es decir, cuáles son vuestras líneas de trabajo. Y luego, por otra parte, ¿cuáles son vuestros objetivos comunes? Yo he trabajado en esto, ¿en qué queremos trabajar ahora en esta segunda fase? También pensar a nivel de centro si a lo mejor hay alguna actividad cultural esa semana o alguna actividad relevante de la que se pueda beneficiar el profesorado visitante. Otra cuestión importante, ¿cómo y cuándo se van a desenvolver las sesiones de análisis y reflexión? Y a todo esto hemos puesto aquí otros, que esos otros serían pues, muchas de las cuestiones que habéis incluido ahí. ¿Cuáles son los objetivos? ¿Alguien ha puesto quién va a visitar a quién? Os vamos a mostrar ahora un ejemplo de un planning de visitas que podríais llevar a cabo o no, es una sugerencia. Y todos, aquí en otros podéis incluir todos los aspectos que como centro creáis importantes establecer en esa sesión pre-visita. O sea, todo esto sería cuestiones para tratar en la pre-visita, antes de visitar el centro. Como centro de acogida, sugerencias que os damos. ¿Quién va a ser la persona de contacto? Porque puede ser un lío si de repente escribimos a todos. O escribo al director y el director está muy ocupado y no es la persona de contacto. O sea, ¿quién va a ser la persona de contacto en este programa? Para que haya una línea de comunicación y sea directo y eficaz. ¿Qué personas van a estar disponibles el día de la visita? ¿El equipo directivo, el orientador? ¿Quién va a recibir a los profesores? Pues siempre si hay una persona que te recibe es mejor que si tienes que preguntar al conserje y si ya sabes de antemano a quién te tienes que dirigir. Pues esto es una forma de crear un buen ambiente, de sentirte acogido, de sentirte cómodo. También vais a presentar un programa para la visita que incluya el calendario de observaciones o cuestiones relevantes para las mismas. Es algo que como centro de acogida podéis plantear para que personas que vienen ya tengan su planning y sepan lo que van a hacer, cuándo lo van a hacer y dónde lo van a hacer. Y la persona que visita también se siente más cómoda porque ya no va sin unas directrices, sino que ya sabe a dónde va,
cuándo y cómo. Y eso es una cuestión importante para sentirnos cómodos. Habría que facilitar alguna otra documentación al profesorado antes de la visita, pues esto es otra cuestión que os podéis plantear. Como veis, estas cuestiones están dirigidas desde el nivel del centro, esa vista panorámica, porque aquí tiene mucha relevancia, pero no podemos perder el foco, la lupa, en las observaciones de aula. Entonces, a nivel de observaciones de aula, se van a compartir los planes de aula, se va a poder acceder a un aula virtual o a cualquier otra información que ayude a contextualizar el programa. Se van a poner en contacto antes los profesores que van a ser observados y a los que voy a observar. ¿Cuándo y cómo se va a informar al profesorado de las preferencias del docente observado? Es decir, no podemos perder de lejos las recomendaciones de la primera fase. Es decir, yo como docente que me van a observar, ¿qué preferencias tengo? Pues que se sienten en la... acordaos, porque ¿dónde se tienen que sentar? Si van a intervenir o no. Eso, como ya tenéis experiencia y como ya lo habéis hecho, pues simplemente a lo mejor le podéis... la persona que va a ser... aquí os hemos incluido un ejemplo, por ejemplo, de... este planning es muy sencillo, está contextualizado en el marco de observaciones, pero dentro del programa Erasmus Plus. Por ejemplo, el año pasado recibimos en la EOI de Murcia a profesoras, fueron durante varios días, ¿vale? Entonces, esto lo podéis organizar un planning teniendo en cuenta un día, pero a las profesoras les facilitamos un planning con todo desde la bienvenida y las visitas, quién iba a dar la bienvenida, con reuniones y asimismo con la hora de la observación en el aula, en qué aula, a qué profesor, ¿vale? Y, por ejemplo, otro día se programaron, pero eso vosotros lo vais a tener que hacer online, sesiones de retroalimentación y análisis con los profesores y evaluación de la experiencia con la coordinadora. Al final de este documento, esto lo tenéis disponible, también estaban cuestiones importantes, es decir, que se le daban a las profesoras que iban a ir a observar. Y entonces podéis incluir lo que para vosotros sea importante. Y así ya lo tiene por escrito el profesor. Intentar estar 10 minutos antes, sentarse en la silla, no intervenir durante la clase, dar feedback al final de la clase si fuera posible. Ya os digo que aquí vosotros podríais incluir eso u otras cuestiones. Antes de la visita, muy importante, no le quitéis importancia porque es el momento en el que creamos un clima constructivo, un clima de confianza del que dependerá cómo se desarrolle luego todo lo demás. Si no tenéis preguntas sobre este momento, María va a hablaros ahora de qué hacer durante la visita y qué hacer después de la visita. Bien, pues voy a compartir otra vez para continuar. Penso que isto vai ser xa moi obvio, porque se cadra, a min, ao meu entender, que nós tamén temos que pasar por esta fase, o máis difícil se cadra é artellar o tema dos horarios. Seguramente moitos de vos agora mesmo estades a pensar, bueno, se teño estas 3-4 persoas que me van acompañar a visitar a este centro, que día vai ser? E o centro de acollida vai ter que pensar, pois se vai ser este día, cantas persoas teño eu dispostas? Obviamente, todas as persoas que participan neste programa deberían estar dispostas a dar a benvida na súa aula a calquera profesor que lles queira observar, pero claro, dependemos dos horarios. Por iso é moi importante o que comentaba Ana, pois pensar que se vai facer, o sea, que horarios vai haber de observación e despois se cadrai ocos. Neses ocos, pois pode ser que os podamos aproveitar para unha sesión de análise ou en fresco, o mellor xa non é posible. Teremos que pensar se queremos aproveitar mañán e tarde, dependendo do tipo de centro. En Escolas Oficiais de Idiomas, pois temos clase pola mañán e pola tarde. Penso que o tema dos horarios é se cadra
o máis complicado, porque vai depender das persoas, que do horario das persoas do centro de acollida, non? Entón, iso é o primeiro que teredes que pensar. E tamén, a min pareceme esencial, antes da visita, penso que o comentou Ana tamén, tomar contacto para saber un pouquiño que aspectos observastes na primeira fase. Se conflúen intereses aí, pois non é que vai a ser máis doado. Non vos agobiades, non conflúen tampouco, porque por lóxica, ainda que un centro teña afondado na primeira fase sobre inclusión e o outro teña afondado sobre digitalización, ainda que cada un dos centros continúe con esa liña prioritaria e a manteña na observación nesta fase, despois na sesión de análise onde se comparten as impresións, ides recibir retroalimentación de dous aspectos diferentes e non ten por que ser negativo para nada. Vale. Seguramente tamén no momento de chegar ao centro, se se fai con un pouco de mimo esa acollida, non? De pois, presentar ao centro, facer unha pequena visita, vou abrir aquí xa porque estamos na liña do tempo, durante a visita, no caso de que fagades pois, unha visita aos espazos, comentedes en que programa se atopa inmerso o centro, que visión de futuro se ten este centro, que se está a priorizar nas liñas do PCPP, aínda que esas cuestións non se relacionan directamente co voso centro, esas diferenzas son enriquecedoras, porque se cada descubrides enfoques que podedes aplicar ao voso centro. Entón, mirando xa a presentación, durante a visita, en canto a visita ao centro, ted en conta esta checklist que vos acaba de partillar Ana, vale? Antes da visita, todas esas cuestións que hai que pensar. E despois, durante a visita nas aulas, queremos facer fincapé en que lembredes todo o que aprendemos na primeira fase. Como había que facer esa observación? Pois sempre nun ambiente de respecto e confianza mutuo, lembrade presentar a persoa visitante cando chega a esa aula, establecer ese ambiente acolledor, é super importante. Todas esas cousiñas que coidastes e ofixestes tan ben na primeira fase, pois non vos esquezades de continuar con iso, preparar ese espazo axeitado na aula que non sexa moi intrusivo para a persoa que vai tomar notas e observar, vale? E despois, obviamente, na sesión, nesta toma de contacto previa, teredes que decidir que ides observar e que folles de observación ides empregar, vale? Para leválas preparadas. A ver, é unha cousa como moi obvia, pero lembrade que hai unha documentación por medio. Tamén vale unha folla en branco, tampouco hai que agobiarse, pero vaya, que non esquezades que todos eses pasos que realizastes na primeira fase son necesarios tamén nesta segunda, vale? Pois iso, lembrade ser non intrusivos, tomar esas notas, lembrade tomar notas obxectivas, vale, que sexan relevantes para a reflexión posterior. E despois, nesa conversa, que pode ser consorte, en fresco, in situ, no centro, pero que probablemente moitos de nós teñamos que facer a través de Webex, por exemplo, posteriormente, lembrate tamén aquelas técnicas discursivas que vos explicara Loli, pois, dar ese feedback con preguntas, non ser moi categóricos, manter sempre, pois iso, unha discusión aberta e honesta, tampouco se falla a halagar, ¿no? Todo o tempo, dicir, ai, estupendo, estupendo. Ser honestos, pero sempre pues, aplicando esas técnicas discursivas para crear confianza e, sobre todo, respecto, ¿no? Despois tamén quería comentar que se pensades, ¿no? Que queredes que... Iso sí que é unha diferencia importante nesta fase. Nesa sesión de reflexión, ademais de comentar o que se observou na aula, se cadra... Non sei se lembrades os momentos Eureka, non? Na primeira fase, esa sesión de análise estaba centrada ou o que se procuraba era chegar a algún momento Eureka. Algún chegou xa na mesma aula, na observación, pero moitos despois foi a través dese diálogo cando chegaron un momento Eureka. Aquí tamén podemos chegar a momentos Eureka, pero hai un novo enfoque que, bueno, disto que teño observado, que seguro que observo moitas diferenzas e moitas similitudes, que me levo eu debaixo do brazo, que me levo deste centro que me gustaría aplicar no meu, en que lle podo axudar eu a este centro, que cousiñas detectei que son susceptibles de mellora, e que outras cousas, pois se cadra non podo aportar, pero si quero preguntar, porque quedome coa dúbida de que
bueno, teño que facer unhas cantas preguntas, non? Para entender como funciona este centro. Pois, dai, desa reflexión, seguramente sairán momentos de eureka ou futuras colaboracións. E despois tamén, pois non vos esquezades, aínda que sone moi obvio, de agradecer, non, a visita, ese interese. E despois, super importante que tamén o comentaba Ana, establecer canles de comunicación e tamén persoas de referencia, para que non se volva moi caótica pois a organización, non? Xa non é doado artellar unha visita de varias persoas, pois iso, sede cuidadoso, se tede moi claro falado entre vos, para ver quen canaliza esas comunicacións e, sobre todo, axilizade a información para que todo o mundo, aínda que lle chegue unha persoa, que todo o mundo este informado do que se vai facer. Penso que máis nada, non? Porque isto sería o máis, penso que o máis alentable durante a visita. Non podo ver o chat, pero veixo que te van entrando preguntas. Se me queredes parar e preguntar alguna cousinha, non dubidedes, eh? Se non, continuo con seguinte apartado, que xa é despois da visita. Xa estamos no seguinte apartado. Aquí nos, Ana máis eu, quixemos deixar ideas e suxestións para as colaboracións. Porque supoño que, a ver, nos, penso que somos docentes, non? Isto xa vai por diante, entón. Pensamos moitas cousas, sobre todo cando hai que entregar unha memoria, sempre estamos moi pendentes do que imos reflectir nesa memoria, que cousiñas se van pedir, que se vai analizar, que se vai valorar. Entón, xa que temos en riba da mesa esa instrucción, non, de tentar atopar posibles colaboracións, eu deixei aquí unha batería de ideas, xunto con Ana, como, por exemplo, futuras colaboracións. Se sodes centros moi afins, é dicir, pois, por exemplo, de Escola Oficial de Idiomas a Escola Oficial de Idiomas, que nos tivemos a sorte de emparellarnos así, podedes compartir recursos educativos, bancos de recursos, deseñar recursos conxuntos. Esa pode ser unha boa colaboración. Recursos e creación de materiais, ambas as dúas, non? Se compartides etapa educativa, se persoas afins en materias, etc. Tamén podes facer investigación conxunta, porque agora xa sabes medio expertos na observación. Entón, se tedes algunha cousa clara, algunha prioridade que sae aí conxunta, podedes escribir un artigo, podedes investigar xuntos sobre un aspecto en concreto. Tamén podes facer as investigacións estratégicas. Hai moitos centros que agora están en e-twinning e teñen proxectos superinteresantes. Non é necesario ser das mesmas etapas educativas. Entón, por que non? Se cadra, tecedes redes profesionais que vos levan a un proxecto destas características. Pois, tampouco estaría nada mal. Obviamente, isto non se ten que materializar agora. Solo faltaría, non? Pero, non, o sea, non vos agobiedes, porque aquí parece unha batería de cousas que non hai tempo para nada. Pero sí que podedes atopar aí, non? Posibilidades. Colaboracións en programas. A mí isto tamén me parece importante, porque seguramente cando cheguedes, esa persoa do equipo directivo ou a coordinadora do propio programa vai vos falar do centro, vai contextualizar e seguramente vos explique, pois, se están na radio escolar, no plan B, se teñen clubes de ciencia, polos creativos, etc. Entón, se atopades algo en común, estupendo, pero se non tedes un polo creativo ou un clube de lectura, é igualmente interesante, porque se cadra é a excusa perfecta para emparallarvos tamén con ese centro para esa futura colaboración. Se cadra ese centro, podes vos dar un pulo a vos para lanzarvos á piscina e entrar nun programa, vale? De todos os xeitos, eu son das que penso que sempre hai que ir de menos a máis, é dicir, pasiño a pasiño. Moitas veces, canto menos ambiciosos, mellor se afina, non? É dicir, non sacar un proxecto europeo dunha colaboración, o mellor é moita cousa. Pero aí vos tedes que atopar o voso ritmo, as cousas que se adapten ás vosas posibilidades, as persoas tamén que traballan no equipo de observación. Vos agora xa sabedes, xa pasastes pola primeira fase, coñecedes o vosso equipo, sabedes os perfis que tedes aí, os intereses de aprendizaxe que teñen, entón, podedes facer aí un pouco como de psicólogo, non? É dicir, que vai funcionar mellor, non? Que me parece a min, co equipo de traballo que teño, co que quero no centro, que onde me parece mellor que podemos traballar, vale?
Nada máis, penso que con isto xa imos chegando ao remate da presentación. É certo que íamos falar un poquinho da difusión, pero claro, como temos uns prazos axustados para observar e para crear a memoria, simplemente vos deixamos aquí, nada, ideas que podedes desenvolver, se tiberá de lo tempo, que iso está por ver, pero, bueno, se tedes contactos con entidades locais para difundir o que estades a facer, pois, estupendo, tirades dun contacto da biblioteca da vila ou do centro cultural, se tedes un contacto na prensa ou na radio, pois tamén. Deixamos aí algúns exemplos de proxectos colaborativos entre escolas de idiomas, por exemplo. Diana xa tamén antes o vos mencionou as posibilidades que tedes de formatos de memoria, de produtos como as nubes de palabras, os vídeos, unha infografía, un podcast. Escollede algo que visualicedes facilmente. Non, vale, non vos agobiedes con iso, porque o importante é facer o traballo o máis a gusto posible. Sempre o digo, non? Pero é que é moi importante. Penso que con isto vou deixar de compartir a presentación porque parécenos que se cada podedes ter preguntas, dúbidas e así, é interesante que teñádelo tempo para compartilas e despois incluso pois, se podedes traballar un pouquiño xa e adiantar certo traballo de toma de contacto co voso centro parella, mellor que mellor. Xa está, non sei se me escoitades, porque estades tan serios. Sí, vale. Pois se tedes algunha preguntiña, tanto para os asesores como para nós. Está todo clarísimo. Hola, boa tarde. A min quedoume máis ou menos unha idea xeral, pero teño un par de dúbidas. Vamos a ver, entendo que cando acollamos ao centro das 6 horas lectivas que hai, terá que haber, digamos, un mínimo de clases observadas, pero tamén ten que haber un tempo pois para que o equipo directivo acolla outro centro e explique o planning, a pesar de que haberá varias reunións previas online. Entendo que haberá pois, un tempo para que pois, se visite a biblioteca, se expliquen os proxectos. Digamos, hai uns mínimos e un máximos ou hai flexibilidade total? Porque se van 5 compañeiros de visita, claro, o mellor non coincide que vexan os 5, no que é unha xornada lectiva. Entón, esas son fundamentalmente as dúbidas. Claro, depende da composición do equipo que vai a visitar outro centro, porque non é o mismo, por exemplo, que vaiades, pois non sei, por poñer un exemplo, 2 persoas do equipo directivo, 2 docentes ou 3 docentes, que vaia, pois, un orientador, 2 docentes, iso é algo que tedes que decidir. E tamén, un pouco vos dixeron Ana e María, non? Cales son os objetivos? Se os objetivos, por exemplo, é intercambiar información sobre aspectos do Departamento de Orientación ou de Coordinación de Ciclo ou do que vos vexades, pois, obviamente, o mellor queredes poñer un pouco máis de parte de reunións máis que de observación de aulas, pero o importante é que haxa un equilibrio. Por iso non se marca no programa, porque depende dos objetivos que vos teñades marcados no voso proxecto inicial, vale? E dos objetivos que agora reconsideredes ao falar co outro centro. Entón, Sonia, que non hai así como unha fórmula máxica. Agora, cando vos reunades, incluso pues eso, nesta primeira reunión, se queredes así un pouco, facer un pouco de brainstorming, a idea é que precisamente vos marquedes que é o que queredes derivar deste intercambio. Porque a observación de aulas está aí, ten que ter un peso. Pero o mellor queredes facer tamén ese intercambio entre equipos docentes a outro nivel, porque queredes examinar, non sei, pois imaginadevos, aspectos de avaliación ou aspectos de prácticas restaurativas, non sei, por poñer un exemplo, vale? Perfecto, grazas. Agora compartindo Ana polo chat o ese documento que aínda non está subido á aula virtual de que era a checklist antes da visita, non, Ana? Ina subireu agora á aula virtual, vale? Sí, lo estoy compartiendo por aquí por el chat.
Vale, tanto pues el de la checklist como el del ejemplo del planning con los horarios y las sugerencias. Y ahora intentaré compartir también el documento del Menti, que lo estoy descargando. Porque aunque muchas de las cuestiones obvias que habéis dicho están recogidas en la checklist, hay otras que también os pueden servir. Cuanto más comunicación haya y las cosas, aunque parezcan muchas de estas cosas básicas, pero a veces hay que recordarlas, sobre todo porque el tiempo es el que es y cuanto el proceso esté más claro y sea más sencillo y sea común a todos, eso va a facilitar las visitas, eso va a facilitar todo el proceso y toda esta segunda fase. Y nos va a crear más seguridad también. También en cuanto a difusión, María, hemos puesto unas propuestas, pero sin duda en la primera fase os pusimos unas propuestas y sin duda vosotros habéis... Se superaron. Sí. Se superaron. O sea, entonces muchas veces somos un colectivo, yo creo que te dan ahí una chispa y de repente el fuego que se genera es un fuego positivo, ¿no? Como es maravilloso y muy potente, lo ha ido mucho más allá de lo que se pedía y eso es muy positivo. Na liña disto que comenta Ana, tamén vos queríamos lanzar unha pregunta, porque isto é un pouco unha proposta. Gustaríanos eso, acompañar e apoiar o proceso, pero sin coartar a vosa creatividade tamén. E unha das cousas que debatemos un pouco aquí foi se vos resultaría útil que vos demos, pois, por exemplo, unha plantilla ou modelo, pois, por exemplo, en Genially ou en Canva ou que sea, para a realización da memoria. Si eso vos vai axudar, por exemplo, a organizar ou estruturar a información, podemos facelo de maneira fácil, simplemente non o tedes que decir, pero tampouco queríamos facelas a de entrada, un pouco polo que di Ana, que ao final tamén é un pouco coartar a creatividade, todos temos a competencia para facelo, creemos que coa lista de cotexo, que desta vez sí que vos damos xa desde esta primeira sesión, seguro que está claro así un pouco que información ou que aspectos temos que ir un pouco compendiando aí, pero, o sea, todo o que podamos facilitar o proceso e acompañar, simplemente deixa de nolo saber. Pois se non hai así máis preguntas, se vos parece, o que podemos facer agora é dirixirnos a salas xa individuais, imos crear 18 salas, vale, vai ser un pouquiño diferente o proceso do que fixemos nas outras sesións da primeira fase, porque non vos vai a saltar unha sesión asignada, senón que agora vos proxectamos que centros están en cada sala e vos dirixides vos a sala que vos corresponde, vale? Os grupos que aparecerá vos unha portiña, non sei se vos acordades en Webex, aparece como unha portiña. Entón, aquí, se non me equivoco, teño que crear as salas para velo, pero se non me equivoco, vai vos aparecer as diferentes salas e premendo unha porta, saídes. Se ides a sala que non é, non pasa nada, que se pode volver a sair, solo non vos confundades, se premeden a porta de entrar e sair das salas, pero non no xe, no, na cruciña vermella que vos bota fora de Webex. En todo caso, se vos pasa, volvedes a entrar e listo, vale? Porque a idea é... como dixo Ana e María, non? O máis importante agora é que fixedes ao mellor un pequeno cronograma, que intercambiedes, que vos poñades cara, quen son as persoas de equipo, inda que xa sabemos que hoxe non puideron estar todas aquí por ao mellor coincidencias de horario e demais, pero polo menos parte. Entón, agora vos compartimos cales son os diferentes centros, espero que poda facer ambas cousas, senón si Saleta, por exemplo, podes compartir a imaxe dos centros e eu fago as sesións do grupo mentras. E agora vos digo, vale, vou crear, non vos vai saltar o aviso, así que sin agobio, vou poñer aquí, e así digo vos exactamente que é o que vos aparece. Sí, vale. Vai vos aparecer sesión de grupos 1, 2, bueno, renomear para que vos apareza máis claramente, e se queres, mentras ti proxetar, mandei no grupo. Non sei se agora pode desvendo o que estou. Perfecto, así desvendo. Un poco más grande, Saleta, ¿lo podrías poner? Sí, no sabes.
No, non é este, é a letra, é o último que mandei. O último que mandei coas salas. Vale, se podes compartir, se non me dejaré. Entonces, como ha dicho Diana, podéis aprovechar ahora esta reunión en grupos para conoceros y ya pues para compartir a lo mejor vuestras líneas que habéis trabajado, a ver si coincidís, si no coincidís, en qué os interesaría trabajar, una primera toma de contacto. Xa casi está, agora vos enviamos as salas. Vale, nada, desculpamos aos que vos tendes que ir, que asumimos que o tedes clase outros compromisos. No, vale. Non podéis recordar como cambiar de sala, por favor? Sí, mirade, agora se ides a participantes, vedes que aparecen sesiones de grupo, vedes? E aparece sala 1, sala 2, ta, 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 e ponvos unha sección, o sea, un algo que pon unirse. Entón, se llegades a unirse, ides a esa sala, se non fose esa que vos corresponde, simplemente premendo na portiña que vos aparece na esquina inferior dereita, podedes volver. Pablo, estás no Telegram. Diana, canto tempo temos para isto, aprox? É verdad, non o dixemos, pero eu creo que hasta 6, se vos parece. Vale. ¿No? Hasta 6 ou 6:05, sí, así unha cousa. Vale, moi ben. Pois eu xa me vou venir que teño que falar co meu filho. Perfecto. Chao. Os que quedades aquí, se tedes alguna dificultade ou que sexa para unirvos, simplemente deixádenolo saber. Podrías repetir, por favor? Eu pincho en sala 3 ou en sala 5 e xa vou ir Mira, en sala 5 unirse, donde che pon unirse. Efectivamente, ibas. ¿Ves disculpa. Que disculpa, pero ¿dónde aparece ese menú? Que estoy un poco perdido ahora estuve, ¿no? Sí, mira, unirse cuando aparece. Participantes te de reunión principal ou sesiones de grupos. En sesiones de grupos aparecen vosas salas todas. ¿Vedes? Entón, e desa sala que vos corresponda... Mostrar todas as sesiones de grupos, non? Sí, exacto. E ora, se eres da sala 5, unirse, xa está. Sí, bien. O sinto, eu entro en participantes... Participantes é o que está abaixo á dereita, verdad? Sí, e tes reunión principal ou sesións de grupo? Pois pues, se ten un vexo, debería aparecerche, a vos que vos aparece. Sí, as salas. Mira, non sei quen me está falando. Silvia, te estou falando eu. Silvia. Sí, pero vexo todas as persoas, non está de todas as persoas. Claro, eso é que estás na reunión principal, pero hai outra pestaniña arriba que che pon sesiones de grupos. E nas sesiones de grupos aparecen as salas todas. Mira, agora sí, perdón. Sí, perfecto. As sesiones de grupos. Mira, Camino, pois tes que en donde está participantes abaixo, sí. na esquiniña, no currunchiño dereito, vas aí e se vas a participantes, premeches. Sí, sí, me salen as persoas. Vale, e arriba de todo aparece como unha segunda pestana que pon sesións de grupos, porque é que estás vendo a reunión principal. Vale, creo que non me aparece esa pestaña. Non te aparece? Non. Arriba de todo sesiones de grupos, nos participantes. Non, vou seguir mirando, pero non me aparece. Mira, ti tes... Podes ir polo sistema operativo, Eu tampouco podo acceder a eso. Ti tampouco ves... Pois, que se está desde móvil, igual non tedes todas as funcionalidades. En todo caso, debería, Debería, porque incluso con navegador... Sí. Bueno, a ver, vou seguir buscando. A ver, se non... Vamos a ver, intento enviarvos... Vamos a ver, camino de que centro eres? Pisa da Cela, Monfero, o a sala número 1.
Vale, espera un segundo, a ver. Ay, a ver, se ha iniciado, se ha encontrado. Perfecto, veña, genial. Vale, ¿y os demás que tenéis este problema? Bueno, eu creo que o mellor esta xente, os que están sin cámara, supoño que estades desconectados, o mellor, e os que teñades algún problema específico, manifestadesvos e decidesnos de que centro sodes e enviámosvos á sala que vos corresponde. Nada, eu tamén estou, pero estou desde o móvil e non o teño fácil de atopar. Pero bueno, espera, pero sigo. Dime, Mariló, sí, creo, ¿no? E son tamén con camino, no CPI da cela. Vale, pois pues espera, que che mando eu, Mariló. E que estou no móvil, porque no ordenador non me dá baixado. Mira, agora tenche que salir un avisito, xa che enviei. Ah, sí, efectivamente. Perfecto. Gracias, Nada. Os demais, tedes algún problemiña? As demais persoas que está desconectada, se tedes algún tipo de problema para ir á sala, por favor, abride micro e deixádenolo saber. A ver, eu non podo entrar na sala 2. Vale. Ah, Manuel, espera. Supoño que é por o problema de eso, de que estou con Linux e non nos participantes non podo ver a sala, só podo ver... Sí, póngenos. Sí, de feito, a ver, eu creo que o problema é que a ti, Manuel, ni siquiera te podo seleccionar para enviarche, o sea, tesme bloqueada. Non é iso, é que non teño tampouco o sistema de ver os mensajes, o poder participar. Eu creo que é un problema disto, Sí. Mira, vou intentar en uns minutos abrilo con outro ordenador. Sí, porque me dice, mira, tu versión de Webex, mira, dime, su versión de Webex app o su dispositivo no es compatible con las sesiones de grupos. Exacto, ese es el problema. Vale, sí, voy a cerrar y entro de nuevo, vale, un minuto. Vale, gracias, Manuel. Hola, Emilio, ¿podemos ayudarte a enviarte a sesiones de grupo? ¿De qué centro eres ti? Espera, que está silenciado. Ahora, solicité desactivar silencio. Espera, ahora, sí. Dois IRO Río Cabe, estoy en una sala 2, pero no dou. Espera, que te enviamos, no, a ver, un segundinho, Emilio, ¿dónde está? Aquí estás, Emilio Sotelo, estás en la sala 2. Muy bien. Ahí te... Ay. Espera, Emilio, que en vez de enviarte a ti, fumeo a sala 2 de excursión. Espera, que te envío ahora. A ver. Ahora sí, se eches ahí un avisiño y puedes ir, ¿vale? Sí, perfecto, gracias. Nada. Esa María que... María... Silenciado en cámara. Espera. Sí, sí, cae, envío yo a sala 4. María, sala 4, perfecto, ya está. Listo, María, ya está. Pues el resto no sé. Creo que... Hay asesores. Hola. Hola. Belén, dime. Sí, mira, yo es que me acabo de conectar hace un rato porque tuve un problema y no me pude conectar antes. Y creo que tengo que ir a la sala 18, pero no sé cómo hacer. Fago chueo, a ver, espera un segundinho y se te sale un botoncito, a ver. Listo. Ah, vale, gracias. Nada.
Alguna persoa máis que precisa ir a unha sala, como mellor se acaba de conectar, estamos en salas paralelas, cada un cos centros que corresponde, vale? Hola, me dicen que me estoy metiendo en los grupos y en el grupo 4 dice que no hay nadie del centro Rodolfo Ucha. Anda. Que no pues sé. Claro, es que ahí igual no le han, claro, no le han notificado que solo hay una persona. No, están todos los del otro centro. Ay, Dios pero mío. Faltan de ese centro, por, dicen que habían visto a alguien, pero que igual se han desconectado. Simplemente por claro. Ver que no hay nadie por aquí perdido. Pues que lo sentimos. Espera un segundo, que vamos a mirar quién es su asesor para que por lo menos vaya su persona asesora, Ana. Si quieres decirle eso, vamos a intentar conseguir que su persona asesora se pueda poner. Vale. Sí, están asociados, están con el IES Monte Castelo, que son de los que no hay nadie. No, de Monte Castelo sí que hay, se habrán ido. Claro, por eso vengo a preguntar, que no sé si estaban por aquí perdidos o... Pero es que estaban, los vi además, ¿eh? Eso es lo que me han dicho ellos. Había dos personas, la directora y otra persona. Voy a mirar si es que están en otro sitio, pero... Claro, habría gente que tendría clase, pero vamos, en ese caso yo no sé, que hablen entre ellos... No, espera... En la sala 4, no, pero los que son de Monte Castelo, están todos los de Monte Castelo, pero les falta el Rodolfo Ucha. No, del Rodolfo Ucha, no, claro, yo no sé. No, están los del Rodolfo Ucha, porque me han dicho que ellos son un centro integrado de formación profesional. No, señor, los que están son de Monte Castelo. Son las 4 de... Perdón. Cuando puedas, mándame o enlace de la sala. Sí, a ver, espera. Manuel, ¿en qué quieres ir? ¿A qué sala? A 2. Sánchez Campo. Espera. Ahora te envío. Perfecto. Vale. Perdona, Teresa. Ay, ya se fue. Perfecto. Ana, digo que los 4 que hay son... El asistente está pidiendo ayuda. ¿Alguien puede ir a sala 12? Vale. Bueno. Sí. Ana, pues es que yo no sé qué decirles en este caso. Voy a mirar... sí, Ana, sala 12. Voy a traer a todos. No sé qué decirles, Ana. Voy a mirar si su persona asesora se puede unir. Vale, porque los asesores están conectados. Sí. Vale. Pues sigo yo con la ronda. ¿Vale?
Hola Ana, estou vendo a mensaxe. A que centros queres ir? Non sei cal é o centro que tes ti de Pontevedra. Non sei se me escoitas, Ana Velo. Hola Diana, sí, sí, escoito. Perfecto, perfecto. Pois mira, se me dis envíote. Mira, teño centros en varias salas, é oi de Pontevedra, sí. Tenorio, Río Mayor e teño un centro pues, máis cara de Vilaboa. O que prefiras empezar e despois xa podes ir polas salas. Ti dime a Carmen. Da igual, eu estou pendente, é que estou saindo dunha actividade, entrando en outra e... Bueno, non te preocupes. Pois pues mira, envíoche, por exemplo, a sala 11 que é co CRA de Vilaboa. Ok, perfecto. Graciñas. A ver, espera un segundito. Aí está. Listo. Se xa rematamos a reunión, vai haber outra xeral ou xa nos despedimos? Hola, boa tarde. Falou Diego, pode ser, Diego López. Sí, sí. Sí, Diego, hola, que tal? Perdón a tardanza que tiña aquí o micro silenciado. O sea, que comentabas que xa remataste esa reunión na sala paralela, verdade? Sí. Pois nos xusto estábamos agora preparando a mensaxe para que vos saís en todas as salas indicando que efectivamente que cando vayade rematando podedes volver ao lobby principal como estás ti e se tes algunha pregunta que queiras lanzarnos esas formadoras ou a nos tende a coordinación do CAFI pois adiante senón simplemente o propósito desas salas era poder ir avanzando como os tempos son axustados en elaborar ese cronograma de visitas de acollida e de observación. Vale. Entón, non tes así ninguna inquedanza ou dúbida ou así. En principio xa quedamos para coordinarnos estes dous días, entón. Moi ben. Xa sabe, quedastes para coordinarvos, non pusestes de momento data, verdade? Non, porque faltan mestres, do noso centro sobre todo. Entón, sí. Bueno, teñamos que coordinar máis entre nós mesmos. De acordo, pois nada, xa sabedes que contades tamén cos asesores de centros de cada centro o asesor ou asesora de referencia e así estamos todos conectados que vos van a acompañar tamén na visita. Pois calquera conseña podes contactarnos se surde algunha dúbida despois, non dubides en contactarnos. Ok, de acordo, Diego. Grazas. Bueno, graciñas por asistir. Hasta luego. Un saúdo. Chao. Os que xa andades de volta por aquí, si tedes calquera pregunta ou comentario que sea, aproveitade para facelo, senón acabamos xusto de enviar agora unha mensaxe ás salas para avisalos de que as 10, dentro de 10 minutiños, finalizaremos as sesións de grupos para pechar a sesión, vale?
Diana, nos escoita. Ah, nada, que estamos aquí en petit comité organizando cosas para después, ¿eh? Pero no, porque como nos quedan ainda 5 minutiños hasta que vuelva todo el mundo, estábamos diciendo que si tienes cualquiera pregunta o comentario, que esperamos que por si ven ahí ese primer intercambio, o sea, vos coñecíedes co centro que vos toca, a mayoría o no, o sea, coñecíedes a personas de otro centro. Diana, perdona. Sí, dime, Ana. Ana María Velo está por ahí. Está en una de las salas, ya lo solucionamos, ¿eh? No, es que la sala 11 la necesitan también. Ah, es que la envié a la 11. ¿Ah, sí? Ah, vale. Sí. Voy a comprobar, pero si no la reasigno, ¿eh? Vale. Ah, vale, pues espera que envío. Gracias, Ana. Un segundito. Nada. Nada, disculpa, ¿de qué estábamos diciendo eso? Que si tienes cualquier comentario o pregunta, mientras nos quedan estos 5 minutillos esperando a que vuelvan todos, a para pechar, donde íbamos a hacer unos pequeños recordatorios finales y nada, a 16 estades fora, xa, da formación. ¿Estades ilusionados para esta segunda fase? Sí, sí. Sí. Apurados, pero sí. Bueno, normal, normal. Sí, é que xa dixemos, este ano foi todo un pouco acelerado. Esperemos que para o ano seguinte a convocatoria poida sair antes e vayamos con uns prazos un pouco máis demorados. Tamén é verdad que non sei que percepción tendes vos, pero a mí o que me pasa cando os proxectos se dilatan moito no tempo é que tamén perden un pouco frescura e un pouco manter o interese. É verdad que o de concentralo xera un pouco de estrés, pero como que tamén é máis intenso e que se vive máis, non? Non sei. Pero, bueno, ten a súa parte positiva e a súa parte un pouco máis negativa. Que efecto, sí. É que estamos un pouco preocupados de que non haxa preguntas, para dicirvos a verdade. Non sei. Eu creo que a primeira fase foi tan intensa que ya esta segunda fase va a fluir, yo creo que va a fluir. No, únicamente ahora nos surdía a dúbida na reunión que tivemos na sesión de grupo, en concreto de, o sea, o proxecto está centrado na idea de observación de aula focalizada e demais, pero con respecto ao tema, por exemplo, unha xuntanza en relación con tema de proxectos europeos ou algo así, entendo que se pode incluir tamén de sitio transversal, si é de interés, ou, por exemplo, se un centro ten polos e outro centro quere saber de que vai iso dos polos, ou viceversa con calquera outro programa no que o centro participe, entendo que eso se pode incluir no calendario do día que se fagan as observacións, pois nunha reunión e tamén se pode incorporar á memoria. Totalmente e moi recomendable. Moi recomendable, porque precisamente esa experiencia que poidades ter cada centro en diferentes aspectos, proxectos e demais, é o que vai enriquecer a propia observación de aula, porque ao final a observación de aula pasa dentro dun contexto global que é o do propio centro e os programas que tendes ou os contactos que tedes e as convocatorias nas que participades, igual que tamén, pois, ao mellor a colaboración con entidades alleas, como decía María, ou que teñades unha AMPA moi activa, todas esas cousas determinan que as aulas funcionen dun ou doutro xeito tamén, non? Ou incluso o ambiente de claustro. Entón, sí, Raquel, todo iso ten cabida, por suposto, e é moi recomendable. Por iso é bo que empecedes a traballar xa en que é o que queredes mostrar ou que é o que o outro equipo ten interés en ver para facer un programa de actividades que sexa axeitado. E, bueno, Ana, o mellor ti tamén queres dicir algo, verdad, este respecto, Ana? Sí, que estaba entrando en diferentes grupos. Y tampoco obsesionéis ahora con buscar muchos puntos en común, que a lo mejor os puede pasar que tengáis muchos y que os agobiéis porque no sepáis a dónde dirigir el foco. También lo que podéis hacer es, pues a lo mejor ese día dividiros y alguien observa el aula y otro aprende pues a nivel de los proyectos y hay una difusión posterior. Esa podría ser otra, si no queda más remedio, no sería lo ideal, pero bueno. Y luego también, si encontráis un punto en común o dos, está muy bien, porque también menos es más. Y también os podéis centrar en esos puntos comunes o, como decíamos antes, pues a lo mejor no tenemos puntos comunes, pero mi centro, ¿por qué se caracteriza? ¿Qué proyectos son clave? Pues
se los podéis presentar a las personas que vienen de acogida. Es decir, que no, como hablábamos antes y vosotros lo habéis puesto en el mente, y no buscar solo puntos en común, sino otros proyectos, otras iniciativas diferentes que puedan interesar a la otra persona. En las observaciones os acordáis que hacíamos una dinámica en la que decíamos, ¿yo en qué soy bueno en el aula? Pues también vosotros como centros, ¿qué proyectos os hacen ser un centro? ¿Qué proyectos, o si tuvierais que definir vuestro centro en proyectos o iniciativas, cuáles serían? Y eso también lo podéis mostrar. Vale, puedo rematar las sesiones de grupo para que volvamos todos aquí a sala principal y facemos así un peche con cuestiones importantes, ¿eh? Nada, o que vos digo, un minuto, pero... Un minuto literal, que creo que le va a pechar esto. Dalle siempre un minutinho. Y así vamos volviendo todos a sala principal. Diana, a memoria sí. Ustedes que era para o 29. As observacións atacando se poden facer. Atacando vos vexades que é viable, porque claro, que non é moi interesante que eu vai a observar o teu centro cando mellor estés facendo exames co alumnado ou cando parte do alumnado non este porque está de excursión, sabedes, iso tedes que valoralo vos, porque ademais non é o mesmo eso un CRA, as escolas de idiomas, por exemplo, xa acabades a vosa actividade lectiva moito antes, ou si es, pois, ao mellor tedes alumnado de bacharelato que xa non está, entón valorade o vos, pero que realmente, sobre todo pois profes que van facer observación, que haxa observación de aula un pouco normal, que xa sabedes que sempre é un pouco adaptada, pero bueno, que sexa un fiel reflexo do que adoita pasar na vida de aula, non? Vale, perfecto. Bien, pois xa estamos todos de volta. Esperamos que tiveses un bo encontro coa vosa parella de centro. A impresión, pois, que sexa boa e que se teñades aí outra vez a base para poder comezar o traballo xuntos e conxunto, vale? Só queríamos facer un último recordatorio, que é a data de entrega da memoria, que é o 29 de xuño, vale? Farase a entrega igual que na primeira fase a través da aula virtual. Se facedes, a ver, un segundinho, María, non sei por onde andas, se podedes silenciar, que tengo o micro aberto. María, perdón. Non te preocupes, espera, que cho fago eu. Non podo silenciarte. Non sei que tes feito, pero non podo. Perfecto, gracias, Pablo. Vale. Pois, o que vos decíamos, se a facedes conxunta, só unha persoa ten que entregar a memoria, vale? Outra cousa que non nos preguntaches, é que seguro que te desinterese. Xa sei que estades pensando na fase 2, pero a fase 3 e 4, iso é algo que vos queríamos comentar tamén, que non son consecutivas, é dicir, unha vez rematada a fase 2, non necesariamente tendes que pasar pola fase 3, que é a visita a outro centro, noutra comunidade autónoma, para poder pasar a fase 4, que é a de visitar os centros europeos e viceversa, porque depende unha vez máis da situación do vosso centro, do profesorado do que dispoñedes, de si hai vontade ou non de viaxar ao estranxeiro ou de viaxar a outra comunidade. Digamos que como as condicións cambian, pois, e tampouco está estipulado, sabistes, no convocatoria o número de prazas, de novo hai alguén con o micro aberto. Se te dejó de escuchar a ti. No, sí, é que me silencié para poder ver si solucionaba este problema, perdonade. É que senón é un pouco incómodo. Pero igual son el... María, perdona, si podes, vale, silenciarte, es que... por favor. Estoy intentando incluso abandonar a Rebúen porque no soy... Sí, bueno, pois senón intenta guardar silencio dentro do posible. Vale, o que vos decía, terceira e cuarta fase depende da disponibilidade que haxe e dos acordos que se establezan. Entón, xa vos decimos que de momento non temos información sobre o número de prazas que vai haber para a fase 3 e 4, pero sí que sabemos que non son interdependentes, entón daremos vos máis información ao respecto cando haxa. En relación a isto, tamén vos queríamos adiantar que
No mes de outubro vai haber un congreso sobre observación docente. Vai a ser unha formación dirixida a centros como a vos, con ponentes pois, de, e relatores de calado internacional, e tamén con exposición de centros de outras comunidades autónomas, un pouco coa idea de que vai a desvendo tamén pois iso, que boas prácticas ou que exemplos hai de observación noutras comunidades autónomas. Entón, pois nada, iremos vos contando máis, según vayamos sabendo máis. Tamén temos o foro de comunicación dentro da aula virtual. Nada máis pola nosa parte. Un prazer coincidir con vosco de novo e moitos azos para esta segunda fase, vale? Boa tarde. Boa tarde, que vaya todo moi ben. Moita sorte. Gracias. Gracias. Hasta luego. Gracias. Chao. Hasta luego. Hasta luego, boa tarde. Hasta luego. Hasta luego.